ahora mismo vamos a deixar que Jelko Álvarez da escudería Taboadela con ese outro Forwing toma salida para explicar a todos que nos están seguindo que desde a escudería de Taboada infórmanos, ahora comentamos cando, como decía, salida para Jelko Álvarez desde a escudería Taboada, infórmanos de que a primeira manga oficial neste caso non vamos ter parón, van intentar baixar a todos os participantes e facelo seguido por a motivo foi ese parón co percance de Rubén, polo tanto, pois, verdad que estuvimos bastante tempo parados, al final a luz diurna é a que temos que facer dúas mangas, polo tanto, pois, vamos a intentar a subida a Taboada tenga a particularidade de que non tenga o parque de traballo, por así decirlo, na saída, senón que o ten na meta. Entonces vamos a intentar baixar e agrupar a todos os participantes e facer a primeira manga oficial que sexa seguida para intentar, bueno, pois se non pasa nada e transcurre como ten que ir e así desexamos, pois que sea un poquinho máis amena. Así. Saída neste caso para Manuel Rey da escudería Manuel Rey Álvarez co Radical SR3 que toma saída a falta xa pois de que toma saída Abraham Vázquez de Celanova Motor, o gran favorito, como non pode ser de outra forma, Jacobo Senín da escudería Estradense. Xa temos tempo, Samuel, de Jesús López con un 38.059. Sale Abraham Vázquez, o dorsal número 2, e de seguido saldrá Jacobo Senín Pereira coa nova NP01, que a vista, Samuel, poden parecer dúas monturas similares, pero hai que... Pouco que ver, non? A verdad que... Pouco que ver, a verdad que a osela de Senín, o sea, de Abraham, perdón, un chasis totalmente tubular, coa carcasa de fibra, e o de Senín estamos falando que é un monocasco íntegro de carbono. Bueno, simplemente hai que escoitalo, estar ao lado neste caso da nova NP01 que, bueno, é unha auténtica, como diste, vamos a utilizar a palabra animalada porque o que é salida para Jacobo Senín nesta manga de adestramentos que cerramos coa salida do piloto da escudería Estradense. Polo tanto, ahora vamos ter tempo para repasar os tempos nas distintas categorías. O que sí, pois decir, vamos recordar que a idea é que unha vez que Jacobo Senín chega arriba, pois pouco a pouco ir baixando todas as monturas, neste caso non van a baixar os carrozados, subir e depois baixar os non carrozados e subir, sino que estaremos que baixen todos para facer xa a primeira manga oficial. Vamos a repasar rápidamente os tempos, un pouquiño estes tempos de a manga de adestramentos, seguramente para dar xa paso ao que será esta vez sí, Quique, fogo real, suele decirse, xa a espadas en alto, que será a primeira manga oficial. Así que, Samuel, xa temos a Jelko Álvarez en meta cun tempo de 1.44.823 e de seguido estará a chegar tanto Abraham como Jacobo Senín. De feito, xa temos a chegada de Abraham Vázquez, escoitamos xa polo megafonía. Abraham fai un tempo de 1.38.117 nesta primeira manga de adestramentos e de seguido teremos o tempo de Jacobo Senín para dar paso ao que sería a primeira manga oficial. Así é, xa temos o tempo de Jacobo Senín, Quique, un tempo de 1.33.5. A verdad que, bueno, neste caso tomou no con calma, lógicamente, como tiña que ser, lógicamente con calma, ver que todo está no seu sitio máis que nada, para depois, si, na primeira oficial xa marcar tempos de verdad. Como digo, vamos a repasar rapidamente un poquinho as clasificacións e pois se dar paso cando faremos un pequeno receso e dar paso ao que será a primeira manga oficial. Se che parece, Samuel, empezamos pola categoría 5C. Sí, os tres primeiros clasificados para ir un poquinho máis asiña e ver que está todo en orden. Temos para dar paso, como digo, a primeira manga xa cos tempos a contar. Na categoría 5C temos liderando a Rubén Teijido Álvarez cun tempo de 1.59.807, seguido de Noé González Fernández con 1.59.879 e terceiro o piloto local Bruno Varela con 2.09.223. E el último, ¿quién tenía esa?
Buscamos máis clasificacións, actualizamos. Vamos ahora coa clase 5B, donde lidera Carlos Rodríguez Pérez con un 55.083, seguido de Eduardo Domínguez, un 56.214, e terceiro clasificado David Rodríguez, un 56.539. Los tiempos de esa manga y cortamos, ¿vale? Pasamos de seguido a clase 5A. Bueno, decir mientras estamos actualizando, porque al final hai que darlle ese F5 para que actualice o ordenador e ver todas as clasificacións. Este ano temos nesta subida tabuada os tempos en Anube Sport, onde podemos seguir eses tempos actualizados para todas as mangas correspondentes á subida. Vamos coa categoría 5A, donde lidera Noel Novoa Vázquez con 2.00.223, seguido muy de cerca por Jonathan Corbacho de 2.00.267. En terceira posición, Juan Manuel Carballo, 2.00.549. Seguimos coa clase 4, donde temos 3 participantes. Lidera nesta manga de entrenamientos Alexis Souto Rivas con un tempo de 1.56.829, seguido de Jaime Andrade con 2.08.302, e en terceira posición Donato Santomé con 2.12.080. Vamos ahora pola clase 3, donde lidera Manuel Senra con un tempo de 1.52.168, seguido de Francisco Javier Guerrero con un 58.094, y en terceira posición Miguel Ángel García Maki con 2.01.199. Combustible Manuel Senra está marcando desde os primeiros momentos nesa clase pois a referencia. Vamos coas últimas clases. Vamos coa clase 2, donde temos a Abraham Vázquez e Manuel Rey. Lidera Abraham con un 38.117, seguido de Manu Rey con un 52.618. Como estamos dicindo, estamos contando aos tempos manga de adestramentos, por lo tanto tempos de referencia, non clasificativos, sino que son tempos de referencia máis que nada, pero que nos poden orientar lóxicamente, pois neste caso o que está por vir, non? Así é, Samuel. Na clase 1 de non carrozados temos a Jacobo Senín con un tempo de 1.33.573. Se che parece, damos unha vistada a clase 8 dos Carcross, e con isto, como comentaba Samuel, vamos facer un pequeno impasse para de seguido comenzar co Fuego Real, primeira manga oficial. Veremos a ver donde ponen as expectativas cada un dos participantes, pero vos seguro que vamos ver unha baixada de tempo sustancial. Seguramente vamos con esa clase 8 que non hai sorpresa, non? O primeiro, pois, Alfonso Pisco Ventín, que é o que marca referencia. Así é, Samuel, con un tempo de 1.43.275, seguido por Fran Cebei con un tempo de 1.50.420, e en terceira posición César Domínguez González con un tempo de 1.50.838. Por moi ben, Quique, hasta aquí esta primeira manga de adestramentos, todos situados, todos colocados. En breve empezarán a baixarse as monturas, intentar baixar todas as monturas para xa facelo de seguido, como decíamos e como nos comunicaba a organización, e dar paso a esa primeira manga oficial. Por lo tanto, un pequeno receso, enseguida volvemos xa co os primeiros tempos que se iba a marcar o debir desta 13ª subida tabuada.